Pues seguimos en Televigo, en Vigo a Debate, analizando la situación de un sector clave, un pilar fundamental de la economía de Vigo, como es el sector naval, en una situación más que complicada, como estamos hablando y como estamos comentando, precisamente a raíz de, bueno, pues del vuelco en las noticias en Barreras y precisamente también a raíz de la situación en Vulcano en proceso de liquidación. Recordamos, un proceso ya irreversible. César, todo isto que estábamos falando agora mesmo e o que apuntaba Enrique, esta situación de Barreras con Pemex detrás, co goberno de México detrás de Pemex, que non lle gusta absolutamente nada isto, con Rich Carlton que envía, aínda por riba, un auditor a vigilar como van as obras aquí, se topa un equipo de traballadores dormindo no seu barco cando hai retrasos na entrega. Todo isto, como é, como influye, como ves? Ben, en todo caso, sin entrar ao último que comentas, o que sí podo decir que é lógico que mande alguén a averiguar realmente como está a situación, porque todos somos conscientes que xa non é fai ni 2 ni 3 meses, prácticamente fai un ano, xa había pois, coñecemento un pouco de que o barco en principio non iba a ser en datas, había unha serie de problemáticas, independientemente de quen sexa o responsable, bueno, pues, se facía unha cousa por plan e depois se cambiaban, bueno, aí a mellor podíamos entrar tamén en que tipo de contratación nun momento dado pois apostou o asteleiro, é dicir, por que tipo de empresas, non todos son empresas con certa identidade, das poucas que quedaban, tamén houbo, por decir algo, puntos negros dentro desa contratación, algunhas empresas que se apostou máis que outras que non tiñan esa capacidade e depois se mirou o resultado que se deu, eso tamén é unha cuestión de avalar. É dicir que é como cando hai un accidente aéreo, non? Que se di, bueno, é por isto, pero ao final hubo unha serie de cuestións que se foron sumando e foron o que provocaron esta situación. Sí que é verdad que o que prima é a cuestión financiera, é dicir, aquí non se contrata un barco dentro das condicións económicas que tiña posibilidades de dar pois, unha saída positiva ao asteleiro. Temos que darnos conta que o asteleiro xa estaba en negativo no propio barco de Pemex, e iso, insisto, un pouco no que comentaba antes, o que provocou que se fixera unha cascada de contratacións para intentar suplir os números do barco primeiro, non? É dicir, un pouco o que aconteceu no pasado. Iso que conleva que moitas veces os asteleiros que se meten nesas dinámicas o que pretendan é abaratar a costa da industria auxiliar, presión sobre determinadas empresas ou contratar, pois por chamar algo a outro determinado tipo de empresas. Sempre pagan os mesmos. E que ao final, dentro do sector, é o que estamos mirando. Sempre, en vez de estar apostando realmente por un sector importante como ten que ser o sector naval, un sector profesionalizado, un sector, por certo, non fai moitos anos, e están aquí os compañeros que poden dicilo, bueno, pois se estaba falando dun famoso libro blanco, se estaba falando de que había que ter unha aposta por unha industria auxiliar forte, que iso ao final o que favorece que o propio asteleiro teña moita menos problemática, incluso a hora de funcionar é moito máis doado xestionar as propias producións, e, bueno, pois, en vez de apostar por isto, pois se sigo outra línea, aproveitando esta situación de crisis nas que nos vimos metidos a través do tema do Tarlís. Aquí algúns creeron que podían empezar, bueno, pues, a acampar as súas anchas e volver, pois, 20 anos atrás. No seu momento, nós solicitamos tamén que se reunira a mesa de contratación do sector naval, precisamente, cando se estaba, pois, desde a prensa, desde institucións públicas, anunciando esa suposta recuperación, que nós, insisto, non a mirábamos tan, digamos, exacta como se estaba dicindo, non reclamábamos que se dera esa mesa, porque precisamente aí onde estamos todos os sectores involucrados dentro da construcción naval, como poden ser as empresas, os propios asteleiros, os sindicatos, inspección de traballo, bueno, pues, é onde podíamos pôr as bases de que é o que queríamos facer, hacia onde queríamos levar o sector naval e cal son as problemáticas que nos íbamos a topar no futuro para poder estar competindo, insisto, cara fora, non entre nós. Pero iso implica poñer as cartas en riba da mesa, non todos queren. E iso nunca se deu, se solicitou varias veces, incluso en algunha en concreto consulta, e hasta a día de hoxe, pois, iso que fai que cada asteleiro, bueno, pois, busque a súa línea e así atopamos, bueno, estas cuestións.
Ramón. Home, entre nós non vamos a arreglar o problema, ¿no? Pero tamén temos que ser conscientes dunha cousa. Ritz-Carlton non se enterou a semana pasada do que había, porque Ritz-Carlton ten desde o principio da construción un equipo de 20 personas que ocupan unha planta enteira da instalación do asteleiro. ¿Así? Ten desde el minuto 1 perfectamente controlada a produción e perfectamente consciente do problema. E o sector tamén consciente do problema, porque nadie aquí de repente, ai, que ha pasado? No, todo o mundo sabía. Bueno, eu creo que a decisión que se toma, esa decisión que o xoves fai trascender a toda a opinión pública, o que o sector xa sabía que estaba pasando en Barres, temos que asumir que detrás desa decisión, esa decisión forma parte dunha folla de ruta. Aquí non hubo unha ocurrencia de que nunha reunión se enfadaron, cesaron a Pepe, ao director xeral O director financiero. si, bueno, prefiero non calificar, pero esa é unha decisión dentro dunha folla de ruta que Ritz-Carlton e Pemex nos contarán nas próximas datas. Cal é o risco a día de hoxe? Que nos atopemos que a folla de ruta que levaba que a primeira decisión era esa, cese, descabezar o asteleiro, poida non gustarlle o sector. Que eu creo que a Xunta non ten que estar agardando, hai que exigirlle aos que tomaron esa decisión de cese, que foi Pemex, que pacto ten con Ritz-Carlton, con Javilla, que tamén estuveron reunidos, e que digan, cando pactaron ese cese, cal é o resto da folla de ruta. Porque ao millor o sector ten que emplazar a modificar esa folla de ruta, ou ao millor o sector, cousa que dubido, que nos vamos a topar que o que xa decidiron facer, pois vai manter a actividade do asteleiro, garantizar o cobras auxiliares. Me temo que non. E tamén me temo unha cousa, me temo que esa folla de ruta que está trazada, que a Xunta non a coñeza. Eu creo que hai que exigirlle á Administración Autonómica, porque todos sabemos da estreita relación que se mantuvo con Pemex, xa sabemos que hubo mellores tempos de relación, pero nos consta que o armador estuvo en contacto nos últimos meses ca Administración Autonómica transmitindo a súa preocupación en torno ao proxecto e transmitindo ao Goberno da Xunta que a Dirección de Barreras negaba e estaba reiteradamente negando unha realidade que eles tiñan acreditada. Hai 20 personas de Ritz-Carlton, non é que vinieron unos de unha auditoría un día, é indecente. Indecente e malo po sector, que parece que detrás de unha anécdota, que uns traballadores dun auxiliar que aparte ainda parece que ten algún condicionante a súa nacionalidade, non? Non a mencionei. O que están as auxiliares que hoxe están dentro de Barreras levan meses sin ter ningún tipo de información de si van a cobrar ou non van a cobrar, facendo un esforzo para non deteriorar a situación do asteleiro, mantendo a súa xente ali, para que isto non saltara por el aire, porque si o sector si fixo un exercicio de contención do problema, porque preferían, bueno, eu creo que incluso seguro que os tres que estamos aquí, nadie quería ser o portavoz das malas noticias, pero as malas noticias polo sector levan meses. A industria auxiliar fixo ese esforzo de algunha delas sin cobrar desde xaneiro, ca os últimos pagarés emitidos que os bancos xa dixeron que non os podían liberar, dada a situación de Barreras, e que se mantuveron ali dentro, pois que a fase constructiva tuvera normalidade. Xa sabemos como é a construcción dun barco, ten que estar todo perfectamente engrasado. Si la empresa de andamios, o gruero, ou non sei que, pois efectivamente prodúcense procesos de inactividade, de non poder acometer o proceso productivo, o que está pasando estes días. Había un chorreo bastante disimulado de salida de industria auxiliar de traballadores. Bueno, hoxe, desde os xoves, bueno, porque esa saída de efectivos de Barreras, esa saída de medios de produción xa non é un goteo, non? Bueno, pois eu creo que hai que poñerse moi en unha expectativa, en unha atitude moi exixente a quen di que está tendo reunións cos armadores, e os armadores teñen unha folla de ruta. Non sabemos de que vai isto, levamos moitos anos no sector a chepa. A decisión dos xoves é o primeiro aponte dunha folla de ruta que alguén diseñou. Os sindicatos non estuvemos no diseño desa folla de ruta. Por si a Pepe le queda alguna duda, Comisiones non tuvo nada que ver con su cese.
No, que me extraña tamén é que estivera... Y seguro que a Sime tampouco y la Javila. CIGA tampouco. Pero que non é unha decisión que se podía haber tomado xoves, hai 6 meses ou dentro de 6. Que hai unha folla de ruta trazada, seguro. Vai dar resultado que requiere o sector naval de Vigo? Pois hai que estar a expectativa exigentemente para que esa folla de ruta dé unha resposta. En primeira instancia, aos traballadores. En segunda instancia, a industria auxiliar, que sí, ten un problema, pero tamén sabía onde se metía. Pero hai que darlle unha resposta. Eu penso que por alusións ás empresas, non? Tamén creo que están salindo cousas moi relevantes. É certo esa desinformación que, dende o noso punto de vista, é grave, e que dende hoxe mismo vamos a intentar, dende a Sime, que esa desinformación non continúe, non? É dicir, nós vamos a tentar conseguir a información directamente da Xunta de Galicia, tamén dos accionistas actuais, dos clientes, un reto que temos a partir de hoxe. Pero sí é certo, estou de acordo co que se está a decir, que nas últimas semanas a industria auxiliar amosou outra vez pois moita responsabilidade, moito compromiso cas construcións. É certo que contiveron as saídas tanto de equipos, de materiais como de personas do hosteleiro para non alarmar a ninguén e por ter confianza en que se podía continuar, e polo tanto esa mesma industria auxiliar, como decías antes, Jaime, nesta ocasión non vai a pagar o pato, non pode, e dende logo nós como organización empresarial que integramos a máis de 200 empresas auxiliares que traballan en Barreras pero tamén traballan nos outros hosteleiros de Galicia, non vamos a permitir que eso suceda. Vamos a coordinar a estas empresas para que teñan alo menos información e que tamén se protexan adecuadamente os seus créditos, que, bueno, se falan de moitas cifras. A realidade é que non hai grandes impagos no proxecto de Ritz-Carlton, en Javila sí hai, pero todos confiamos en que nos próximos días haxa unha solución, porque non creemos que isto vaya para moito máis. É dicir, a semana que ven a maioría das industrias auxiliares teñen instrumentos financieros que deben executar e cobrar, teñen obviamente as nóminas dos traballadores, polo tanto creemos como data límite que o luns, martes da semana que ven a situación ten que estar resolta nun sentido ou noutro. Confiamos que sexa de xeito positivo. Tamén estou de acordo nas reflexións que se fixeron sobre se alguén estaba dormindo ou non pescando, son anécdotas. Realmente é responsabilidade das empresas e dos empresarios coordinar as actividades máxime nun hosteleiro, como todos sabemos, e non deixa de ser unha mera anécdota e non debemos deternos moito neso, pero polo tanto nos transmitimos confianza, resaltamos ese compromiso da industria auxiliar e complementaria cas construcións, e non vamos a permitir baixo ningún concepto que aquí haxe algunha crise e que apaguen en case o 100% a industria auxiliar como pasou no antigo concurso. De todos os xeitos, quero destacar que o noso posicionamento como a Sime a día de hoxe é de confianza no proxecto, en que se vai a resolver probablemente gracias a un compromiso de Ritz-Carlton defendendo lóxicamente os seus intereses, que o de rematar eses dous barcos. Por lo tanto, somos relativamente optimistas. Por lo de pronto temos un mexicano xa que vai dirixir coyunturalmente o hosteleiro. Pero te coincides nesa... Deixame que lle chame teoría da conspiración, vale? No. Simplemente, bueno, pues... Bueno, nesa idea, nesa teoría de que isto responde a unha folla de ruta, isto é o primeiro paso de varios pasos que están xa estudiados e que teñen un fin predeterminado. É relativamente frecuente nas empresas, non digamos cando hai unha crise desta dimensión, que haxa cambios nos seus órganos directivos. Se ti erras en 70, 80 ou 100 millóns de euros nun proxecto, bueno, o normal é que non continúes ao frente, sexa quen sexa, non? Por lo tanto, hai implicación da Dirección Xeral, da Presidencia, da Dirección Financiera, dun xeito clamoroso. Por lo tanto, a min non me sorprende nada esas decisións, son as lóxicas, non son ilóxicas, non? Agora, o que hai é que reemplazar a ese equipo. Tanto Pemex como Ritz-Carlton teñen capacidade para resolver a situación, e se ao lado tes tamén un apoio da Xunta de Galicia, que, como digo, dende a nova vida de Barreras estivo sempre o carón da Dirección de Barreras apoiando, avalando e garantizando. Neste momento creemos que tamén o vai a facer, cas limitacións que pode ter, e polo tanto, como digo, non somos relativamente optimistas, pero o que nos preocupa máis agora é que a industria auxiliar cobre os seus créditos e non teñamos, pois, 40 crisis o carón da crisis do hosteleiro Barreras.
Pero, Enrique, ¿qué quieres decir exactamente con relativamente optimistas? ¿Optimistas en relación a qué? ¿En relación ao futuro hosteleiro? ¿En relación a que se remate a construción do barco aquí? ¿En relación a que a actividade no sector naval se manteña? Nós, sobre todo, somos optimistas no caso de Barreras, porque o principal cliente nestes momentos, que poderamos considerar que é Ritz-Carlton, o que máis lle convén económicamente, técnicamente, está máis que contrastado, é deixar o barco en donde está e rematalo en donde está, non? Por lo tanto, eso é o que motiva que nos sexamos optimistas. Daí, para as construcións restantes ou para a vida do hosteleiro, eso xa é moito máis complexo e xa terá que vir un inversor, que pode ser o propio fondo de inversión, non o sabemos, o que pois amarre o proxecto, o capitalice, porque senón é mellor non entrar, non se pode entrar nun hosteleiro que contrata 900 millóns de euros ou 300 millóns de euros cun capital social de 5 millóns de euros. Claro. É dicir, eso é pan de hoxe, fame de mañá. Parecido ao que pasou con Pemex. Bueno, pois exactamente, non? Por lo tanto, nós o que queremos ter é empresarios na industria naval que teñan capacidade. E se non o temos, é mellor non empezar o camiño, porque para durar 3 ou 4 anos, lóxicamente, empresarios que se dediquen ao sector naval, que se dediquen á construcción de barcos, non? Eu, antes o decían os colegas... Ritz-Carlton construye hoteles. Agora empeza unha nova aventura, que, bueno, vamos facer megayates, minicruceros, como queiras velo, de lujo. Pero, non sei, non botades en falta empresarios do naval que se fagan cargo de toda esta situación? Os hai, e penso que antes se citaba, hai hosteleiros que teñen moi bons números e moi boa xestión. E non quero dar nomes, pero os hai. Por lo tanto, é factible, é posible ter un sector naval ben xestionado e con rentabilidade, pero non sempre se acerta. En este caso, creo que está máis que claro que non se acertou con toda pois, esta configuración accionarial e con todos estes novos inversores e contratos. Creo que salta a todas luces que houbo erros que temos que intentar entre todos que non vayan a máis e que non manchen pois, o nome de Galicia, que se algo sabemos facer en Galicia son barcos de todo tipo, ademais, non? Por lo tanto, vamos a intentar recuperar esta situación, que a industria auxiliar non sufra, que os traballadores non sufran e, obviamente, que os accionistas actuais asuman tamén as súas responsabilidades, porque para algo se ten unha empresa, senón calquera tería unha empresa. E esa empresa para intentar sacar rentabilidade, as duras e as maduras tamén asumir responsabilidades. Decía Ramón antes, o que ocorreu con este barco de Ritz-Carlton era que era un examen para entrar nun novo sector, era algo, un reto, porque temos que facer os acabados dun yate de lujo, dun minicrucero de lujo, dun barco á altura da cadena Ritz-Carlton. Iso era un reto para o sector naval. Fracasamos nese reto? Fracasamos antes de chegar ao reto, como antes se describía, non? Pero fracasamos, basicamente, creo que está bastante claro, por descoordinación e por mal cálculo, non? Por lo tanto, vamos a intentar enmendar ese erro. Eu penso que hai, como decía antes, varios aspectos positivos nesta situación de crisis, e unha dela é que, aínda no peor escenario posible, eses barcos poden sair a un precio competitivo. Obviamente, co enfado correspondente do cliente, como é lóxico, non? Se firmas por 2,50 non queres rematar pagando 3,50, pero estamos a falar de cifras relativamente razonables e, polo tanto, vamos a intentar que ese cliente aposte por un mal menor, que sería rematar en ese número distinto do que el preveía. Se cumplirá iso que dicía Ramón, de que poden ejecutar esa compensación finalmente para recuperar son todas as variables que hai en xogo, non? Pero unha cousa que temos falado en outro debate cando falamos do sector naval, estamos falando de empresas privadas, sí, pero estamos falando de empresas privadas moi singulares. O sea, aquí o sector está absolutamente capitalizado, o sea, o que lle pasa a un afecta a todo o organismo. Operan desde dominio público e despois son incapaces de operar sin apoio público. Pois hai que impoñerlle unhas normas de xogo. Ten que haber unha decisión política, que se frogue do consenso de cales son as actividades as que queremos, as que entendemos que é máis conveniente orientar o sector naval. E se alguén quere facer o camiño pola súa conta, pois fai o camiño o enteiro, desde o principio hasta o final. Nós sempre o dixemos, o sector naval en Vigo, creo que a actividade de reparación, cuidar o que é a nosa clientela, digamos, máis de referencia, que é o buque de pesca. Hai determinados segmentos
onde temos acreditada solvencia, onde facemos o mismo negocio e non nos espeñemos a operacións financieras extremadamente complexas. E non nos engañemos, os barcos estes son moi caros, como pasaba cos sísmicos. Pero a efectos de Vigo, o negocio é o mismo que un barco de pesca. Son caros porque hai que comprar componentes que contan moitos cartos. Pero é un barco. O negocio de Vigo é canto pesa e que eslora e que manga ten. Que é o que facemos aquí. O sea, o risco que se asume en unha operación deste tipo financieiramente para facer un negocio que, pois, da compañía estranxeira que nos suministra os equipos, o que nos suministra basicamente o equipamento, que será o 70 ou 60% do precio do crucero. Bueno, pois, esa reflexión hai que tela colectivamente. Que queremos facer co sector naval? Primeiro, nos decimos, sigue sendo absolutamente viable estratégico en Vigo, por a súa localización estratégica. Ahora, temos que tomar a decisión de que como estamos todos absolutamente interconectados, aquí os que queiran estar no sector, salvo que queiran ir pola súa conta, sin os resortes de apoio público, e todos queren, porque senón nadie contrata, nadie consigue un esquema de financiación, un aval del ICO, del IGAPE, nadie o consigue, pois definamos que queremos facer con un sector que é estratégico para esta cidade. E non vou pasar o tema pola Xunta de Galicia. Dá mucho menos relumbrón os barcos que o mellor estamos facendo en Armón, ou que estamos facendo en Freire, ou que estamos facendo en Nodosa, pero que nos generan o mismo volumen de emprego. Claro, viste mucho menos, verdad? A actividade de Nodosa, por decir algún, son barcos máis, pero a nivel de empleo, a nivel de actividade económica para as é exactamente igual que el crucero. Riscos, moitos menos. Moitos menos. E ainda por riba temos, pois, eu creo que o sector naval neste momento ten que de forma inmediata prepararse para darlle unha resposta ao noso sector pesqueiro que ten que facer un salto tecnolóxico. O sector naval temos o que temos recoñecido prestigio. A pesca se vai mirar obligada a facer unha absoluta reconversión da flota pesqueira que temos. Completamente polo Brexit. Pois estamos construindo en Vigo as flotas pesqueiras para algún outro país, para algunha outra flota. Estamos mirando o nivel tecnolóxico dos barcos que estamos mirando construir aquí, pois que compiten con nosos armadores. Os armadores están pescando, somos moi habilidosos, somos moi expeditivos, pero hoxe estamos faenando en caladeros que hai outros países que teñen flotas moito máis modernas que as nosas. A descarbonización, o control de emisións tamén vai chegar, a huella climática vai chegar ao sector pesqueiro. Hai que planificar. Si non, no sector pesqueiro nos vai pasar, diremos, e isto vino de repente, como co proceso de descarbonización no sector enerxético. E Galicia, afortunadamente, estamos traballando hoxe, construindo hoxe barcos, os barcos de pesca tecnolóxicamente máis avanzados do mundo, e estamos construindo a Groenlandia, Dinamarca, e os nosos siguen pescando cos buques que teñen unha tecnoloxía de hai 30 anos, que os fixeron aquí. Hai que darlle facilidades. Ese plan para renovar a flota pesqueira está en stand-by, César. Exactamente. Quedan 3 minutos para rematar e quero darche palabra. Resumindo, porque Ramón se estende moito, o que hai que ter unha clara aposta polo sector. Iso é o principal. O que estábamos falando un pouco antes. Por as bases, realmente, de si que queremos ter un sector naval forte, que se basa en asteleiros, pero tamén nunha industria auxiliar forte. Esa é unha das bases. E depois tamén hai outra cuestión. máis que estar xogándonos o futuro de Barreras ou de Vulcano, que xa está prácticamente definido, ainda que, bueno, hai quen ten outras informacións, esperemos que sexan verdad, nos estamos xogando tamén aquí o sector naval, xa que entre Barreras e Vulcano temos que darnos conta de que estamos falando prácticamente entre o 20 e 25 da posible, estou falando en contratación de persoal, non estou falando de contratación e tonelaxe, prácticamente o 25% do que sería de contratación en personal para o sector naval na Ría de Vigo. É dicir, son os eixos fundamentais, independientemente que os outros estaleiros estén funcionando mellor ou peor, dependendo de que estaleiros estemos falando. Iso é unha cuestión importante. E depois outra, eu penso que tamén é bo sinalalo. Barreras, no seu momento, foi a punta de lanza por parte do goberno da Xunta, eu son claro en iso, bueno, pois nesa suposta recuperación do sector naval. Pois ao mellor agora é necesario que sí que a Xunta este aquí intentando ver cal é a salida deste estaleiro. Entendo que, primeiro, hasta que non se faga realmente esa
xestión para comprobar realmente hasta onde vai o burato e que condicionante ten cada un das compañías que ten seus barcos aquí, o de Javila, incluso parece ser que hubo unha auditoría, se estaba falando de que se derivou tamén de armas tamén para a construcción. Bueno, pois non sei se iso é real ou non, o que está claro que todo iso se ten que pôr enriba da mesa, e eu entendo que a Xunta ten que pilotar esta e dar tamén saída a esta situación, máis que nada polo que nos estamos xogando. Sobre todo, porque unha vez máis podemos estar perdendo un asteleiro, capacidade industrial cara ao futuro, e sobre todo porque a pouca industria auxiliar que quedou e aguantou, en este momento pode recibir outro pago. Incertidumbres y dudas sobre el futuro es lo que tenemos en estos momentos encima de la mesa en uno de los sectores fundamentales para la economía de Vigo. Veremos, espero que el lunes o el martes, como se decía en esta mesa, como apuntabais hace un momento, lunes, martes era la fecha que nos daba Enrique, que cree que se sabrá algo sobre el futuro de Barreras. Esperemos que también sepamos algo sobre el futuro de Vulcano. El lunes está previsto también que se extingan los contratos de los trabajadores. A partir de ahí veremos si entra algún inversor, reflota el astillero y esos trabajadores vuelven a entrar contratados, si no todos, la mayoría en el sector naval, un sector que tiene que tener mucha vida, hay que apostar sin duda por el sector naval. Muchísimas gracias a los tres por acompañarnos, gracias Enrique, César, Ramón, muchísimas gracias a ustedes como siempre, muchísimas gracias por estar ahí, atentos a la actualidad. Nosotros nos despedimos, pero volvemos en 7 días en Vigo a Debate, en Televigo. Un saludo, sean muy felices.